Bueno, xa empezamos a última hora. Temos aquí a unha agrupación, a Agrupación Astronómica Coruñesa IO, que levan con nós na feira, pois desde que nacemos, cando empezamos a feira no cole. Exactamente, sí, desde a edición número 1 ou número Da 0, a un, esa, non sei exactamente. Bueno, a Martín coñecémolo porque aparte unha compañeira nosa do colexio xa non está, pois temos un vínculo aí no medio, verdade? Entonces, bueno, pois é unha relación especial. Moitas grazas por vir. Presento vos, temos a Carmen, a Begoña, temos a Martín e, bueno, estas casualidades, pois temos a sorte de contar con nós con Andrea Buquino, que non Buquino Buchino. Buchino, perdón. Que es una reputada astrónoma argentina que pues aprovecharon y pues te vienes para aquí. Claro, vino expresamente a Culleredo, a Cullerciencia, de Buenos Aires, expresamente para participar na feira. Bueno. Había un congreso también en Suiza, pero eso era secundario. Primero Cullerciencia. Igual lo más importante es mi sobrino que está en esta feria de ciencia. Pues muchísimas gracias por compartir con nosotros este ratito. Vamos a empezar con Anxo, con Martín, que teño unhas preguntiñas que facervos e se tal despois continuamos un poquito máis ya contigo, Andrea, vale? Sí. Bueno, pues veña, empezamos. Pegamos. Bueno, podríades decir que facedes nesta feira? Bueno, pues temos un stand no que traemos un proxecto novo precioso que se chama O Firmamento Animado. Foi un proxecto que iniciamos coa idea de tratar de trasladar a astronomía, en concreto as constelacións, dende as idades máis pequenas. Para nós, incluso máis pequenos que vos, xa dende infantil, dende os 3-4 anos poden traballar con ese conto. Algúns coles cos que temos traballado incluso adaptaron para nenos de primeiro ciclo de infantil, e a idea dese conto é traballar constelacións que teñen forma de animal, que se non o sabíades, os astrónomos profesionais teñen recoñecido ou dividido o ceo en 88 áreas que son as constelacións que recoñecemos, e a metade representan a animais. Entón, este conto buscaba empezar a traballar algúns desas constelacións e a partir de aí pues, temos 4 actividades bastante divertidas para irnos familiarizando con elas. Que é o que máis está gustando do voso stand? Algúnha actividade en concreto? Pues realmente, como todas as actividades son xogos que están alrededor deste proxecto do firmamento animado, non sei se se pode dicir que hai algunha máis que outra. Hai un puzzle que chama bastante a atención, sí. Que é unha primeira versión que seguiremos traballando porque evidentemente gustanos tamén a nós. Queremos un puzzle para nós dese tamaño moi grande, no que convidamos a xente que se achega a colocar as constelacións, as pezas de constelacións para ir formando o conxunto de todo o ceo. E non é fácil, porque moitas veces temos máis ou menos ben recoñecidas as figuras das constelacións, os debuxos das constelacións, máis as formas, as figuras reais, as áreas definidas pola Unión Astronómica Internacional son outras cunha forma así máis irregular e non sempre é fácil identificar cale cada unha, en particular cando nos imos a hemisferios que non son o noso, que temos menos traballado, estamos menos afeitos a ver o tucano e o pavón, e entón esas áreas non as identificamos tan ben. Claro, porque hai constelacións que aquí ou non se ven ou será difícil ver, non? Claro, realmente nós tamén unha das pezas que temos, un dos monolíticos que regalamos a xente que se pasa polo noso stand, é un mapa do ceo co hemisferio norte, que sería o ceo que se podería ver estrictamente dende o polo norte, e outro mapa do ceo do hemisferio sur, que sería o ceo que se podería ver todo o ano no polo sur exactamente da Terra. No resto do planeta vemos sempre o noso hemisferio celeste e un pouquiño do outro, un pouquiño ou un bastante do outro. Nos estamos a latitude media, co cal vemos bastante hemisferio sur, mais non todo hemisferio sur. Nunca veremos aquí a Cruz do Sur, igual que Andrea. Andrea nos contaba onte que de paseo pola Coruña de noite hubo un momento en que despexou a noite e quedou maravillada a ver o carro do Osa Maior, que para nós é como... Eso nada. Claro, y mi sobrino me dice, tía, es el carro. Y digo, sí, pero yo no lo veo nunca. Bueno, a mí resulta fascinante pola miña negación a poder a ver as constelacións, non eso, coñezo o carro, Osa Maior, sabes, e nada máis. Entonces, é tan necesaria a labor que facedes de divulgación para que eso, que facilitedes, non, que os críos aprendan a identificar sempre que a contaminación lumínica non lo permita. Exacto. Bo apunte. Sí. Coñecín este verán unha persoa que de Aragón
que era, pois dixo que era o primeiro divulgador que se iba co seu coche, os seus telescopios polos povos, e dicía, claro, en Teruel é unha maravilla divulgar, porque non hai nada, o sea, non hai luces, e dice que era unha precisidade, pero bueno, creo que aquí é moi complexo, verdade? Creo que podemos descubrir un pouco fai un mes, non? Cando o apagón, que efectivamente, que conste que eu debo dicir que tiña maior expectativa do que descubrín. Esperaba que co apagón de luz tiveramos unha ausencia total de contaminación lumínica, pero claro, efectivamente temos zonas na cidade que teñen os seus propios xeradores eléctricos e que si manteñen luz. De feito, temos algunhas zonas en toda a comarca de Coruña e contorna que botan bastante luz incluso o día do apagón, ¿no? Pero industrias, fábricas, aeroportos, o porto, hai luces que non se apagan nunca. E unha cousa que o apagón nos revelou especialmente que o moito que iluminan agora as luces dos vehículos, dos coches. Tes un ceo óptimo e pasa un coche e durante 30 segundos o ceo queda borrado, porque as luces dos coches a 200 metros se ven de maneira criminal e te impiden ver nada, ¿no? Realmente. Probablemente tamén nos fala do exceso de luz que temos, é dicir, as luces dos coches o que pretenden é emitir máis luz da luz que xa existe para que podas ver cando vas conducindo no coche, ¿no? Entón, si nos temos ceos contaminados ou áreas, xa non só ceos, contaminados de luz artificial, necesitamos que a potencia de luz dos coches sea superior para que nos arroxe luz. É dicir, que vamos en aumento. En vez de mellorar, vai a peor, ¿no? Para ver mellor hai que apagar unhas cantas luces. Ese é o paradoxo que hai que... É curioso porque estive recentemente en Alemania e ali a iluminación de grandes cidades como por exemplo Hamburgo ou Berlín, mínima. O sea, dice, por aquí isto parece moi perigoso, está moi pouco iluminado. Todo o contrario. No, a iluminación é mínima. E hai menos ruido tamén. Eu cando fui en Berlín hai uns anos, sorprendeume moito a luz pola noite e o ceo pola noite, que é mellor co da Coruña. E aquí hai menos ruido. Unha cidade con varios millóns de habitantes hai menos ruido nas rúas, dos vehículos. En parte mellor é porque ten un sistema de transporte público fantástico. Excelente. Que funciona pola noite todo o tempo. O que ibas a decir antes da astronomía, por certo, claro, a astronomía é moi importante para descubrirmos o ceo, pero unha virtude que ten extraordinaria a astronomía é que podemos vinculala a todas as áreas de coñecemento. E por eso para os centros educativos a astronomía é un chollo. Porque estás falando de física, pero estás falando de matemáticas, estás falando de química, estás falando tamén de bioloxía, de como a natureza lle afecta a noite, de historia, de literatura, de arte, de música, de cinema, do que queiras. Podes vincular o coñecemento do ceo a todas as áreas de coñecemento. Así que é perfecto para facer traballos transversais, multidisciplinares. Que gran divulgador, Martín, de verdad. Como vendes? Estou dando ideas, Martín, que temos por aí de preguntiñas? A ver. Pois, podríanos decir se é moi difícil ver as estrelas ou esas 88 constelacións? Pois, en parte porque estábamos dicindo, pois, si pode ser difícil nalgúnas zonas, si temos contaminación luminosa, pois, resulta difícil velas, pero tamén temos ceos en Galicia, incluso aquí, preto de Culleredo como o Monte Xalo, donde podemos descubrir un ceo bastante bonito. E a partir de aí, aprender o ceo é un pouco de constancia. É dicir, resulta moi difícil vendo unha única vez que o podamos recoñecer e o que podamos aprender. Sin embargo, cando nos vamos acostumando a él, porque xogamos ao puzzle que temos no stand da agrupación, porque lemos algún conto, porque collemos algún atlas de astronomía, e ademais porque empezamos a ollar cara arriba, a sair ao campo e mirar o ceo, pois pouco a pouco nos resultará moito máis doado recoñecer figuras e formas. Agora está moi de moda as aplicacións do móvil. Claro. Entón é moi fácil de noite ver alguén temos que empezar a acostumbrarnos a sacar a cabeza de aquí e botala para arriba, E os móviles tamén ofrecen contaminación luminosa e fan que os nosos ollos non estén ben adaptados á luz, con lo cual sí son un recurso bonito, especialmente cando non sabemos, pero hai que usalo con cuidado porque ás veces pode dificultarnos máis ver do que nos está axudando. E logo é certo que para ver algunhas desas 88 constelacións
a unha terceira parte delas hai que viaxar a Buenos Aires. Bueno, Buenos Aires tampouco é o mellor lugar para ver o ceo. No creo. Pero a Argentina pode ser, ou a Chile, ou a moitos outros lugares, para descubrir algunhas desas constelacións que aquí nunca veremos, fagamos o que fagamos. Non hai maneira de poder ver aquí a Cruz do Sur. Para ir a ver a Cruz do Sur hai que ir ao sur. Bueno, podemos ir ao Planetario da Casa das Ciencias. Eso tamén, podemos ir ao Planetario da Casa das Ciencias ou a calquera planetario, ou podemos mirar libros analóxicos, planisferios, para ver como son outros. Hai que pasar coa man, ¿no? Outros ceos e pasarlos coa man, claro. Eso Hay moi importante. una cosa muy linda para hacer, que es mirar el cielo y dibujarlo todas las noches. ¿Qué cielo ves arriba tuyo? Y vas a ver cómo va a ir cambiando. Y cuando te vas de vacaciones y te vas a un lugar más oscuro y te vas varios días, es lindo ver eso. Bueno, a esta hora me voy a sentar y voy a dibujar estas estrellas. Vengo a la misma hora, al mismo lugar y dibujo esto mismo. Y vas viendo cómo va cambiando y vas reconociendo distintas figuras. Es algo muy lindo para hacer. Anxo. Unha pregunta. Os materiales que usáis vosotros para mirar as estrelas, os poderíamos comprar dende as nosas casas utilizalos? Pois o principal material que necesitamos para ver as estrelas vennos a case todas as persoas de serie, que son os ollos. É realmente o único que necesitamos. E de feito tamén se pode disfrutar da astronomía sen ollos. Tamén hai maneiras de disfrutar da astronomía, técnicas de astronomía inclusiva, que permiten que moita xente, mesmo profesionalmente, poida dedicarse á astronomía e astrofísica utilizando outros sentidos, como poden ser o oído, traen aí, mans, ¿no? Traen aí dende o María Mariño, traen as constelacións que para táctiles. Aí estivemos un pouco implicados esta vez nese proxecto de non sei por que non me extraña. De constelacións para tocar, e é unha maneira tamén de achegarse, de descubrir que hai elementos da ciencia, unha ciencia que asociamos moito aos ollos, pero que de feito hoxe en día non se fai cos ollos. Os astrónomos e as astrónomas como Andrea traballan con datos, traballan con información que non é visual, ¿no? Claro, porque nos pensamos sempre nese telescopio, ¿no? Que de chavales algunha vez tivemos e compramos e está ali que pois quedou aparcado para colgar a camisa porque xa non vamos a usar máis. Pero creo que falamos sempre un poquinho de eso, que es decir, fai falta ter un telescopio, home, facilita, ¿no? Pero y es que la luz la tenés que colectar de alguna manera, entonces para ver más lejos necesitas un telescopio seguro. Cuanto más grande sea, cosas más oscuras, estrellas más débiles vas a poder ver, pero es verdad, como dice él, que los astrónomos profesionales lo que usamos es una cámara, se llama cámara CCD, y que lo que hace es convertir los fotones en electrones, y eso en una señal eléctrica que después para vos es un dato donde medís la intensidad de la estrella con un número. O sea, ya no metes el ojo. Sí, eso é unha cosa que moitas veces a xente se sorprende cando pensa nun observatorio e claro, non hai ninguén mirando por un ocular. Esa é unha imaxe decimonónica, xa ni siquiera, porque xa a fines do 19 o que había eran cámaras de fotos, sacaban fotografías, placas fotográficas, non ollos. Pero a xente sigue pensando nun astrónomo ou nunha astrónoma como mirando un telescopio, e sobre todo un telescopio longo, como os que venden nos centros comerciais para as primeiras comunións, que non é a mellor. Hai moito Galileo por aí. Cocal, o mellor, eu creo que a maneira de empezar a fascinarse polo ceo é a simple vista. E a ser posible en boa compañía e con xente que che conte historias do ceo. E lendo libros e disfrutando da noite, que non só é unha experiencia do ceo e das estrelas, senón cando un está na natureza da noite, descubre que hai unha natureza, vaya redundancia, viva, espectacular, que hai aves nocturnas e que hai mamíferos nocturnos e que as árbores e as plantas atecheiran de outra maneira. Todo a vida pola noite é distinta que a vida polo día. E iso forma tamén parte da experiencia de vivir a noite, de vivir unha observación astronómica, darse conta de que felizmente a noite non é como o día e que é absurdo intentar convertir a noite nun día perpetuo, porque a noite é necesaria e ademais é moi fermosa e é unha oportunidade para o coñecemento, insisto, nun sentido amplo, non só das ciencias, senón tamén das artes, da historia, de moitas outras facetas, ¿no? E esa é a maneira de empezar. Custa 0 euros. Con 0 euros un pode disfrutar maravillosamente da astronomía. Ás veces só precisamos poder movernos dende baixo dunha farola, non? Claro, exacto. E que xa tamén é importante reivindicalo. Por suposto que se queremos ver ceos óptimos hai que facer kilómetros, ás veces centos de kilómetros. Sí. E seguramente cada vez teñamos que ir máis lonxe para disfrutar ceos verdadeiramente bons. Xa non digo prístinos, que en toda Europa non quedan deses xa prácticamente. Pero ceos moi bons. Hai que facer kilómetros, con certeza. Mas hai que reivindicar tamén o dereito de todas as persoas a ter un ceo digno enriba da súa cabeza. Porque xustamente se a astronomía serviu durante miles de anos para fascinar a moitas persoas
con preguntas de que será iso que temos aí arriba e por que as cousas se moven desa maneira e que haberá máis alá das nubes, é porque tiñan un CEO que os inspiraba. Igual que había un CEO que inspiraba a Van Gogh ou a Rosalía de Castro ou a Walt Whitman e a tanta outra xente. E a gran pregunta é, as crianzas como as que estamos compartindo programa de radio neste momento, van a ter esa oportunidade cando miran para arriba nas súas vilas, teñen un CEO verdadeiramente inspirador que lles xuxira preguntas ou que lles xuxira pintar ou facer poemas ou facer música. Moito me temo que non. A pregunta é que estaremos perdendo xustamente por vivir tan afastados da natureza da noite. Sí, porque bueno, eso implicaría un compromiso político e económico tremendo de cambiar todo o noso sistema, bueno, lumínico nas cidades e bueno, e a moitos coches, bueno, sería tremendo, ¿no? Sería tremendo. Hai que dicir que de un tempo a esta parte hai políticas nesta liña, ¿no? máis alá de que estén sendo efectivas ou de que se estén facendo na liña do que recomendan os técnicos que saben, pois como mínimo hai un recoñecemento xa incluso a nivel da Xunta de Galicia, bueno, máis que da Xunta do Parlamento de Galicia, en pro do ceo nocturno. A partir de aí, algúns municipios sí que teñen elaborado algunhas medidas específicas sobre como deben iluminar nas súas cidades ou nas súas vilas. É certo que algúns municipios poden estar máis ou menos concienciados con esta idea, incluso existindo o que os recoñecementos Starlight, que é unha cousa parecida ao recoñecemento da bandeira azul nas praias, pero sobre os ceos estrelados, non? A oportunidade de disfrutalos dende o punto de vista do turismo astronómico, que non vamos aquí a poñer a analizarnos todo positivo ou negativo que hai detrás deste tipo de recoñecementos, pero que poden axudar a que a iniciativa a nivel político se desenvolvan programas que inciten a ter mellores ceos. Bueno, estamos falando de contaminación. Vos sabedes o que é contaminación lumínica? Sí, non? Vale. E sabedes ben por que é un problema grave, aparte de porque non nos deixa ver as estrelas? Claro. Sí, porque contamina o ceo e non é bo para os nosos ollos tampouco. E sobre todo, hoxe en día case deberíamos dicir que é un problema de enorme importancia ambiental tamén. As asociacións naturalistas están moi preocupadas pola contaminación luminosa, porque a luz artificial pola noite afecta a todos os ecosistemas e afecta a infinidade de especies, por non decir a todas. Mas en particular é unha traxedia para as aves migratorias, é un problema inmenso para os insectos. E os insectos, hai moita xente ás veces que di, os insectos tampouco. E dos insectos dependemos, toda a vida depende dos insectos. Os insectos axudan a que as plantas con flores se reproduzan. Se non houbera insectos non habería plantas con flores, non habería froitos, non habería... Por eso facemos os hotéis para insectos no cole, para favorecer que haxa máis insectos. Esa é unha clave fundamental. Tamén afecta o medio mariño, incluso a xente pensa, no medio do mar afecta a contaminación luminosa? Afecta os desplazamentos das masas de plancton, afecta porque hai praias iluminadas toda a noite e hai plataformas petrolíferas e hai barcos cruzando o mar que contaminan con moita luz. As aves migratorias, todo tipo de especies están afectadas. As árbores nas cidades caen as follas máis tarde do debido ou brotan antes do debido por culpa da contaminación luminosa. Todo iso é un impacto ambiental global do que hai que preocuparse moito e que é bastante fácil de corrixir. Outras formas de contaminación requiren moito traballo e moito esforzo económico. A contaminación luminosa apágase cun interruptor, como comprobamos o día do apagón. E por iso tamén é unha cuestión de concienciación política e social e de explicarle a todo o mundo e tamén en particular ás novas xeracións que a noite é necesaria e que de noite o que necesitamos é escuridade. Pero non somente esa noite que pensamos todos, a noite global. Claro que a noite, o que caracteriza a noite non é a hora do reloxo, é a escuridade. Se son as 3 da mañá e estamos cheos de luces, non é noite. É só noite no reloxo e o reloxo do corpo non nos importa o reloxo do pulso, non? Necesitamos escuridade pola noite e necesitan as aves e os insectos, os mamíferos e os morcegos e os humanos para poder dormir tranquilamente. Exactamente. Bueno, Andrea, aparte de venir directamente de Buenos Aires, que fai un astrónoma de verdade? Exactamente. Que haces aquí con esta gente?
Bueno, nos conocimos en el 2019, así que a través tengo familia acá, entonces a través de ellos, bueno, nos contactamos, los fui a visitar, fuimos a la Casa de la Ciencia y en su momento presenté una charla a lo que me dedico yo. Yo estudio en general estrellas de tipo solar. El Sol es una estrella, todos lo sabemos, salen todos los libros, pero el Sol además es muy complejo, tiene como eyecciones de masa, pueden traer tormentas solares, pero el Sol es solo una estrella. ¿Qué pasa si yo quiero saber qué le pasaría al Sol más joven, al Sol más viejo? ¿Qué le va a pasar a nuestro Sol? No tengo una perilla que me permita cambiar los parámetros del Sol. Entonces, una técnica es estudiar estrellas que se parecen al Sol. Y además, muchas de esas estrellas además tienen planetas extrasolares. Entonces, la gran pregunta de la humanidad es si hay vida en otros planetas, ¿no? Sí. Bueno, todas esas cosas dependen mucho también de cómo es la actividad magnética de la estrella. Y a eso es a lo que yo me dedico a estudiar. Vale. Con observaciones propias, con modelos, como que me genero una estrella de juguete de alguna manera y le cambio cosas y a través de procesos físicos voy generando qué le va a pasar a esa estrella en la superficie. Pues caray, qué importante y qué interesante, bueno, porque nos permite, bueno, esa idea, ¿no? de si hay vida o no y además, bueno, encontrar ese paralelismo con nuestro sistema solar. Exacto. Pues muy agradecido porque estáis aquí. Muchas gracias. Si me permites, antes de irnos, quería recordarle a todos los que están oyendo un acontecimiento que tendrá lugar el año que viene. Adiante. Que será, pues yo creo que único en la vida de muchos. Que es que de todos. No, porque hay gente que ve muchos. Sí, pero arriba de tu cabeza en tu casa no va a pasar. Bueno, el 12 de agosto del año que viene, así ya no sol por, casi, pues tendrá lugar un eclipse total de sol al que invitamos y nos dedicaremos todo este año a divulgar por colegios. O sea, que será dos que podremos... Sí. En Culleredo vais a ver. Igual que una vez en la vida se ve el cometa Halley, es raro verlo dos veces, hay que ser muy mayor para verlo dos veces. Pues una vez en la vida está muy bien disfrutar de un eclipse solar total. Porque parciales hemos visto muchos, de luna también hemos visto muchos, pero hace más de 100 años que en Coruña no se ve un eclipse total de sol. Entonces yo invito el 12 de agosto del 2026 a toda la población coruñesa. Seguro que además va a estar lleno de gente, porque la franja de totalidad es muy estrecha. Y estamos en esa franja. O sea que últimamente está pasando muchas cosas que nunca pasaban. Va a durar 1 minuto y medio aproximadamente. Entonces va a ser 1 minuto y medio muy largo. Qué bien. Bueno, pues qué maravilla. Gracias por la información. Y nada, agradeceros que estuvierais con nos y que sigáis disfrutando o que queda desta Culler Ciencia. É da próxima. Moitas grazas. A vos. Gracias.